E benvidos a Moito por Ler, unha iniciativa da Fundación Xistral dentro da plataforma moitoporler.gal que pretende visibilizar e acompañar e celebrar tamén a existencia do libro galego para tamén remontar ese 8% de cota de mercado da que falan as estatísticas. Moito por Ler é unha celebración do libro que cada mes escolle unha lectura. Este videopodcast estreouse cunha protagonista indiscutible que foi Rosalía de Castro e hoxe tentamos dar outro pasiño. Imos cruzar unha ponte cara á música. Como imos facer isto? Pois ímos facer primeiro polo lugar en que estamos, que é o Salón do Libro Infantil e Xuvenil de Pontevedra, que nesta edición se dedica precisamente á música e que ten como país convidado a Palestina. E tamén imos facer iso a través de convidadas como a nosa de hoxe. Unha artista que significa un dos talentos máis grandes da estea galega contemporánea e que tamén cultiva ese camiño cara á literatura porque ven precisamente de presentar o seu primeiro libro e penso que non vai ser o único, xa non lo contará ela de seguido. Por que facemos isto? Para amosar a bibliodiversidade da cultura galega. Unha bibliodiversidade que compartimos con todas as culturas do mundo, como todas as culturas do mundo trazan pontes coa música. Hoxe recibimos en Moito por Ler a María Xosé Silvar Sés. Moitísimas grazas por acompañarnos. É unha maravilla contar coa calor do público, do teu público, Sés, para a grabación dun videopodcast. Isto non é normal, porque o máis habitual é que estean as persoas que interveñen pechadas nunha habitación, pero contar con este agarimo sempre é un plus. Sés, ti escribes neste libro un feixe de reflexións que acompañan a cada unha das cancións que compoñen Nadando na incerteza, un libro disco que presentas e cada capítulo se corresponde cunha canción. A min gustaríame saber que foi antes, en algún caso o explicas, pero para que tamén as persoas que aínda non puideron acceder ao texto, que naceu antes, o texto ou a canción en si mesma? Non, en todos os casos a canción. Os textos... O sea, a idea do libro nace de un pouco dun xeito casual, se se quere, non casual, pero bueno, sí que é certo que con Nadando na incerteza me plantexaba non facer nada, non? É dicir, non o disco como obxecto está morto, non? Entón, a mí non me gustaba esa idea de facer un disco como para vender algo, non? Me parecía un pouco fraudulento, é dicir, para iso, pues, subilo ás plataformas e que a xente poidese escoitar e estaba perfecto así, non? Pero como hai algo que a mí que sempre me resultou un pouco curioso, non? Que ese xeito de, pues, a xente lle chamaba a atención de algún modo que eu introducixe as cancións de... Bueno, pues, quizáis ao mellor dun xeito un pouco máis longo que a media, non? Entón, bueno, pues, sobre todo a xente achegada a min me decía, joder, pues, se queres ofrecer algo, por que non ofreces eso, non? Hai moita xente a que lle interesa eso, non? A mí me dá moitísimo pudor, moitísimo pudor. Eu antes de facer este disco outra vez faría 10 veces cada un dos que fixen antes, os 8 anteriores, porque, para min escrever era un pudor terrible, sabes? Porque eu son unha grande admiradora da xente que ten o talento da escrita, e eu son consciente de que non é o meu caso, entón, pues, para min escrever e acompañar as cancións era un sufrimento, en verdad. Foi un parto dificilísimo. Pero animoume, bueno, dúas cousas, non? Primeiro, a idea de que efectivamente ofrecer algo tiña que ser... Non ofrecer algo diferente, porque tampouco era diferente, son algo máis, algo. Ofrecer algo, non un posavasos, non? Senón algo verdadeiramente, que gustase ou non gustase, tivese honestidade, non? E por outra parte, bueno, apelaron a algo que no meu caso funciona sempre, que é a coherencia, non? Dicirme, se a ti non che gustaría que nunha lingua que morre, que esmorece, a xente tivese a oportunidade de achegarse a linguas ca mesma normalidade que noutras linguas? E dice, sí, bueno, pois, non sei, que pasa, que o fajan os demais e ti non? E digo, deron no punto débil. Entón, pois sí, efectivamente, dixen, bueno, pois sí, efectivamente, pois hai que facelo, non? E fixeno por iso, porque senón, como diña nai, vive Dios, que non o facía. Sí. Lín unha anécdota que contabas pois hai algún tempo
en que dicías que uns amigos, falando ti cuns amigos, dicías, non? Bueno, sí, eu sí, pois, a xente dime que sí, que efectivamente que falo moito nos concertos, e que estes amigos teus que che dixeron, non, ti ás veces cantas. Eso foi un vasco, que me dixo, non, tú a veces cantas, dixo, os vascos, tío, sempre teñen a razón. Porque eu teño a sensación, seguramente compartida con moitos dos teus ouvintes, de que este libro un libro semellante podía ter acompañado, penso que a case todos os teus 8 discos precedentes, non con este sufrimento de parto, pero dada a profundidade coa que sempre escribes e a fondura que amosan as túas cancións, que é un pensamento reflexivo do estilo destes 13 capítulos librescos que acompañan a estas 13 cancións de Nadando na Incerteza. Nunca antes se te pasou pola cabeza recoller esas cancións e transformalas en textos máis prosaicos, de alguma maneira? É un pouco a mesma resposta, sí, é dicer, sí que mo dixera, máis que nada que a xente se dixera, non, e isto non podemos... Bueno, mítico, non? A xente moi... Bueno, incluso a mí fixeronme preguntas máis dunha vez, hasta graciosísimas, de xente que preguntaba, mira, perdona, en los discos tamén habla, non? Que isto é graciosísimo. Como se fora eu Eugenio, non? Bueno, sí, pero, repito, creo que o pudor que me daba... non o tería feito ata, a ver, non é que leve tantos anos, pero bueno, isto xa é un 9º disco, xa... Claro, ven tamén desa conxuntura, de que o disco como obxecto está morto, e hai 8 anos non estaba morto, ou hai 10 anos non estaba morto, pero hoxe sí, non? Entón era ou non sacar ningún obxecto ou irte a este outro concepto. Non pensara nunca niso porque prefería non pensar, prefería non poñerme a mí mesma nesa tesitura, non? Hai reflexións, como digo, de moita fondura sobre a vida, sobre a existencia, o compromiso, os erros, a aprendizaxe, a dignidade do sufrimento, a empatía tamén. E isto corresponde se con fixe de cancións maioritariamente, non en todos os casos, alegres, cunhas músicas alegres. Hai que amosar a alegría, aínda que non haxa felicidade. Bueno, eu supoño que, mira, eu non tento nada, non? Unha das cousas que sempre digo cando me din con isto tentabas ou con isto querías mostrar, eu non quero mostrar nada. Normalmente cando eu fago unha canción fago o que me sal. Para ben e para mal, eu son o suficientemente limitada como para ter que mostrar o que son, non? O que sal, digamos. Creo que simplemente esa é a consecuencia. Ti pensa que o anterior disco que saquei, que era Diante un eco, xa falaba de que isto viña. É dicir, eu creo que non había que ser moi lista para saber que isto viña, non? Había que ser realista, pero lista non. E eu creo que é a posición de que en isto xa o tiña asumido, é dicir, que íbamos a estar nesta tesitura, e que intenta abrazar a súa insignificancia, non? Porque é unha cousa tamén sobre a que reflexiono moito aquí, pero que reflexiono moito en xeral, e intentar ver que, aínda con todo o malo, nos vimos na parte privilexiada do mundo, imagínate a outra, non? Entón, cando a xente considera as miñas análises pesimistas, a min dame un pouco de rabia, porque eu non me teño en absoluto por pesimista, eu intento ser o máis obxectiva que podo, pero teñome por moi vitalista, por unha persoa vitalista. Creo que o optimismo e o vitalismo non teñen nada que ver, considero moito máis valioso o vitalismo, porque o vitalismo pode partir do realismo e da análise obxectiva, e o pesimismo non, sempre leva consigo unha partícula inherente de sesgo, digamos, non? Entón, interésame moito máis o vitalismo. Entón, os temas son vitalistas e falan desde a aceptación dunha realidade miserable, pero non desde o derrotismo, porque non son unha persoa derrotista. De feito, considero que, cando fago certas análises, o que intento facer é o diagnóstico necesario para intentar presentar batalla á enfermidade.
pero na miña meta sempre está presentar batalla. Non renderse. Non, eu sempre hai unha frase que me encanta que di loito desde a desesperanza, pero sen contemplar a deserción. Xa anuncias no prólogo, ves dicindo algo así como abrazar a miscelánea e asimilar as mudanzas que xera un ritmo vertixinoso e complicado, pero instructivo. O que estimula para un vitalismo racional, resistente e sen pretensións, a enerxía e o vigor de quen se sabe instante. Aí reside ese principio da incerteza que ao final construe tamén moitísimas cousas. Sí, é dicer, creo que a incerteza é inherente á vida, en primeira instancia. Creo que os seres humanos en xeral, e máis neste momento en que estamos cedendo a infantilización e agudizando ese proceso de infantilización que tan ben lle senta ao poder, no? Pero nós desde a sociedade agudizámoslo máis, pois creo que obviamos de un modo, non sei se inxenuo ou irresponsable, ou ambas cousas, a componente azarosa da vida. Eu sempre digo que na vida hai dous monarcas que non son borbóns nin hemofílicos, nin teñen neurodiverxencia, que son o rei e a raíña, que son o tempo e a componente azarosa. Creo que o tempo polo seu lado e a componente azarosa polo outro, o tempo está sempre como máis presente, creo que porque o espello sempre nos lo recorda, e entón non podemos fuxir del aunque queiramos. Pero a componente azarosa, hai moita xente a que non lle tocou moi de malas, e entón cree que ela fixo algo para que lle foran mellor as cousas que a outro, non? Que isto está tamén moi alimentado e moi nutrido por esta maravillosa meritocracia que nos venden desde el imperio, non? E a nos vennos de puta madre, claro. E entón, aparte desa incerteza inherente á propia existencia, está unha incerteza global e colectiva a que me refiro neste disco, e que é unha incerteza máis, digamos, a nivel, bueno, pois digamos, de xestión sociopolítica ou político-económica ou como queiras chamar, pero de xestión a fin, non? E de un pouco de estar a expensas de 4 ou 40 señores que son pois asasinos, vamos, basicamente. Esta mensaxe que contén Nadando na incerteza ben presentada con moita sobriedade. Parece que querías que nada supuxese unha distracción sobre o contido, tanto dos textos como tamén das cancións, porque falas de cancións pois máis sobrias, son acústicas, hai moitas cordas, hai arranxos belísimos, hai moita instrumentación tamén de orixe suramericana. Buscabas unha correspondencia entre ambas as dúas cousas? Non, iso partiu moito máis da miña condición de consumidora. Eu sempre digo que cando lle fan entrevistas a xente que fai música, normal, igual que a xente que fai literatura, moitas veces nos centramos moito na súa faceta de facedores. Pero quero pensar que a inmensa maioría do seu tempo esa xente son consumidores, quero pensar, non? E eu na inmensa maioría do meu tempo son consumidora, e ademais unha consumidora creo que bastante interesada no que sae, no que a xente nova está facendo, non? Eu que digo que son unha señora maior, ademais orgullosamente, creo que hai que ser maior obrigadamente, hai que ser maior, pero carca non, o sea, carca non é obrigatorio, o sea, ti vas a ser maior sí ou sí, pero carca eres se ti o elixes, non? E para elixir ser carca hai que elixir creerse el pueblo elegido, como di Dressler, non hai pueblo que non se haya creído el pueblo elegido, entón hai que creerse el pueblo elegido e creer que os que estiveron antes e os que veñen despois están equivocados, sen lugar a dúbida, non? Eu que non creo iso, que creo nos cambios de códigos inherentes ao cambio xeracional, pois intento interesarme polos novos códigos, que neste caso son os da xente nova. Que pasa? Vivimos nun momento en que o código estético está dominado, como xa estivo noutros momentos, por innovacións técnicas. É dicir, cando aparece unha innovación técnica, normalmente hai uso e abuso deso, non? Pasou ca reverb nos 70, que de repente todo o mundo estaba cantando nas covas de Altamira, pasou cos sintetizadores nos 80, e agora está pasando tamén con determinadas posibilidades que che dá o mundo digital.
que son maravillosas, por unha parte, ven, e no momento en que pase o tempo e iso empece a ser parte de unha digamos, de unha gama máis ampla de posibilidades, seguramente será maravilloso, pero que agora mesmo está facendo, bueno, creo que se ve, non? Que haxa unha homoxenización, por un lado, unha homoxenización estética, non? Por un lado, no mundo da música, e por outro lado, un abuso ou unha sobreproducción, non? Ou unha presenza da forma en detrimento do fondo. Esta é a miña percepción, como consumidora. Entón, como consumidora, estaba un pouco empalagada. Está hostia. Todo está super sobreproducido, non? O sea, dá má sensación de que como lle deas a off, como lles marcha a luz e apaguen o Mac, que uso eu para facer as facturas, aquí non queda, pero nada. Non queda nin canción, nin nada, porque o concepto de canción tal e como o coñecemos pode estar sobreorquestada ou pode ser minimalista, pero cando hai canción, a canción funciona, aínda que sexa cunha guitarra mal tocada e mal cantada. Quer dicir, ti cantas ojalá que te vaya bonito con unha guitarra con 3 cordas, ou podela cantar con 50 mariachis detrás, pero o tema funciona porque hai tema, non? Mentres que aquí, como consumidor, a maioría do tempo daba unha sensación de que como lle dera pagar, como a máquina do hospital, non? E isto empalagábame sin ápice de fiscalización, eu entendo que é parte dun proceso e todo iso, pero eso foi o que marcou basicamente a existencia deste disco, que estaba farto, digo, no, mira, quero canción, quero un disco de cancións, e tívenme que obrigar, porque a miña tendencia é, vamos a meter aquí isto, e vamos a meter aquí, e tívenme que obrigar a dicir, no, vou facer un disco de cancións, que xire en torno a palabra e eu vou facer o exercicio de renuncia, que é un exercicio moi difícil, porque é super difícil, hostia, que de puta valle quedaba aquí tal cousa. E non, de feito, hai varios temas gravados só a guitarra e voz. Pero estás moi ben rodeada. Sí, 5 musicazos que no escenario, como tenemos ocasión de comprobar en Pontevedra. Con músicos no escenario. Claro, esa é outra. Que eso xa non hai. Xa non hai. Ninguén dá máis por menos. Como está sendo a xira? Moi ben. Bueno, pero que deso non me podo queixar, sabes? Eu sempre fui moi ben recibida. De feito, se estou aquí é porque houve un recibimento desde o primeiro momento e foi sempre imparable, non? Que, decir, ao final non olvidemos que eu nunca quixen dedicarme á música, que estou aquí porque precisamente sempre sentín esa aceptación e ao final se dixese o contrario, pois sería unha malnacida, porque sería unha desagradecida. Moi ben, moi ben. De feito, sin falar de ventas, que a mí iso me parece casi obsceno, nun tempo en que se venden moi poucos discos e moi poucos libros, nós estamos vendendo moitos exemplares, non se trata de vender, trátase de que a xente leve isto á súa casa, non? E o que irá... E estou vendo, ademais, que hai xente que o está lendo, incluso. Que a hostia, Ademais dun feixe de moi boas músicas, soubecheste rodear tamén, pois, de, non sei se baixaches todos os teus santos librescos para arroupar estes capítulos, porque hai citas, é un volume inzado de citas variadísimas. Facundo Cabral, Federico Muelas, Baudelaire, Benedetti, Sábato, Sartre, Elizabeth Mulder, Jaime Sabines, León de Gris, Carmen Conde, Atahualpa Yupanqui, Concha Espina, Paul Preciado, Che Guevara, Manuel Machado. É a túa biblioteca de Alexandría aquí? Non faltan moitos, Xa imaginaba. É a que te acompañaba neste momento de escrita das cancións? Pois mira, non dixeches que foi, que está aí, e que foi clave para que eu decidise facer isto, que foi Lois Pereiro. A mí me parece que Lois Pereiro é o autor do mellor poemario da literatura galega, pareceme que ademais é o autor, vou facer así, na miña liña, vou dar unha afirmación destas polémica. Un titular. Titular. Venga. Creo que é o autor do único poemario que indiscutiblemente
indiscutiblemente está a altura dos mellores poemarios do século XX en todas as linguas, que é Poesía última de amor e enfermidade de Lois Pereira. Creo que non temos outro poemario que poida competir a ese nivel. O sea, se ese poemario estivese en inglés, fose de Walt Whitman, más caja por Walt Whitman de corrido, ¿no? Quer decir, evidentemente está escrito nun momento que non sei se todos o lestes, se non o lestes, marchade para casa xa, que é o momento en que a Lois lle anuncian que vai morrer, ¿no? Ele está, bueno, Lois é unha persoa que falaba 8 idiomas, con unha cultura increíble, pero ademais con moita, como digan agora os chavales, con moita calle tamén, ¿no? Un pouco bueno, non quero vendelo como un beat, pero bueno, sería así como, non quero decir como un Bukowski, porque realmente el non facía esa apoloxía, non, da autodestrucción, por decirlo de algún xeito. Pero sí que, bueno, digamos que sí, non, destes foi como, pois sí, como de ler ou como Rimbaud, non, pois como un poeta maldito, non? Supoño que pola súa enfermidade, aínda que realmente ele non morreu deso, ou polo seu uso de determinadas sustancias. Bueno, o caso é que a Lois, cando lle diagnostican esa enfermidade, pois isto danlle moi pouco tempo de vida e prolongase pouco máis do que lle decían durante un ano. E durante este ano, pois, cos ollos así frente a la señora, escribe este poemario, que me parece que, obviamente, se hai unha posición desde a que escribir con verdade, reflexión, humildade e introspección é esa, está clarísimo, non? Nese poemario, que me lío como as persianas, hai un montón de citas. Lois encabeza, digamos, os poemas con citas de escritores e escritoras que lo marcaron. E esa foi unha maneira de que eu descubrise a certos escritores que el mos presentara. Entón eu dixen, ostra, se eu podo facer que alguén diga, ai, mira que interesante isto, a ver, vou ler a esta persoa. E o porqué de que eu introducise cada texto con un anaco dun poema, ou un anaco dunha novela, un aforismo. Pero non só iso, que nos propios textos hai entretecidas moitas citas. É dicir, forma parte do corpus en si mesmo, xa non só dos paratextos, senón que tamén están, dicir, eres lectora, é inevitable que o demostres na túa escritura. Que para ti a lectura? Que che aporta a lectura? Tanto como a música? Mais, moito máis. Home, igual. Sí. A literatura e a música ensinaronme o máis que se legaronme o máis que se lle pode legar a un ser humano, que ensinaronme a pensar, non? Ensinaronme a cuestionar, non? Unha frase que tamén digo sempre, que dixo Ortega y Gasset, dixo que me parece moi sabia: se lle queres ensinar algo a alguén, tens que ensinar o que lle queres ensinar e a cuestionalo, non? Entón, a lectura ten algo maravilloso, que é que non podes levar a contraria. Se ti falas con alguén, escoitas, e podes interrumpilo, pero un libro non podes interrumpir. Entón é genial, pero tens que escoitar, non? E que ti dices que eso ven de ser lectora. Non, ven de que me gusta moito escoitar, aunque eu son moi faladora, tamén me gusta moito escoitar cos ollos e cos oídos, porque tamén me quedo moitas veces con frases que me di a xente, non? De repente dime, me quedo maravillada con unha reflexión, e de súpeto, pois ábreme a reflexionar sobre algo, non? Gústame escoitar en xeral, gústame as persoas e as persoas de verdade, no sentido en que, enténdeme o que quero dicir, o ser humano é profundo, o ser humano é complexo, o ser humano é poliédrico, o ser humano é sombras e cores e luces, e iso é o que che ofrece a lectura tamén. Porque nun mundo que tende cada vez máis a frivolidade e cada vez máis a superficialidade, a vivir na unidimensionalidade, non? Ese home unidimensional do que falaba Marcuse, non? Pois poder de repente dialogar ou escoitar a persoas de momentos en que isto non era así, ou que son de agora pero que elas non son así, amosan maior profundidade. Pois a verdade é que
consigue algo que a mí me parece que é o máis valioso que se pode conseguir, que é facerte sentir acompañada. Eu creo que tanto a lectura como a música a min fanme sentir acompañada. Eu que tantas veces me sinto soa en compañía. Porque creo que as persoas que viven como algo cotián ou como algo desgraciadamente cercano, o sentimento de inadaptación, atopan na lectura e na música compañía. En 2020 publicaches Libera las arterias, un disco baseado nos poemas en que musicabas os poemas de Luz Fandiño. Non, solo un. Como foi esa experiencia de poñer voz ás palabras de outra persoa, a eses versos? Pois mira, eu eso só fixen creo que 3 veces na miña vida. Unha foi con Luz, outra foi precisamente con Jaime Sabines. Eso, en realidade, eu puiden facelo porque esas palabras, se eu tivese o talento, poderían ter sido miñas. Entón, para min foi moi simple, porque, enténdeme o que quero dicir con toda a humildade, porque eran moi cercanas a min. Senón, pois, ao mellor o podería ter feito como un exercicio, que tería sido máis ou menos efectista, ou incluso efectivo, pero para que fose verdadeiramente honesto e tivese entidade real, como para que moitas veces a xente pensa que o fixen eu, que é miña, vamos, que a canción é miña, Liberar as arterias é miña. Pois eso é porque, efectivamente, podería telo sido se eu tivese o seu talento, porque o que ela di, pois para min é increíble e é maravilloso e é super necesario. O que di Liberar as arterias, eu sentino moitas veces, no? Que esa necesidade, eso como tamén o decía Maya Angelou, que a ira, a rabia, a carraxe, está moi ben, é un sentimento que non é de todo negativo, porque é un motor, no? E é un motor que, ademais, accionou os procesos de derrubamento de grandes lacras, joder, eso é así. Pero a vez non podes instalarte nela. É un motor no que non podes vivir. Está moi guai prendelo, pero despois tes que frear. Tes que liberar as arterias, no? E por iso, puxenlle o disco, o nome a ese disco, para que a xente me preguntara por ela. Porque igual que moitas outras mulleres, pois non existe, non existía, no? E a mí me daba moita rabia que iso fose así. Falamos de Nadando na incerteza, o teu noveno disco, pero o primeiro libro, pero parece que non vai ser o derradeiro, porque estás preparando, corríxeme se me equivoco, o teu cancioneiro por escrito, a reunión de todas as túas letras das cancións. Sí, bueno, por eso tampouco o libro, quer dizer, porque vamos a imprimir, pero... Un libro é... Eso xa está feito. Libro será. Chamarle libro a eso é ser moi xeneroso, Dios paje, pero non sí. vas a escribir un prólogo, acaso? Xa está escrito. Pois, claro. Libro é... Sí, bueno, eso tamén ven de entre outros, pois Chusén, de así, colegas que me din, necesitábamos... Por que non... Bueno, varias persoas, en verdad, por que non faz isto, tío? Porque, bueno, polo mismo que falábamos, non? Que falaba eu, de que existan este tipo de publicacións, que son moi... Eu son superfan dos cancioneiros, teño moitísimos cancioneiros. Cancioneiros tradicionais, cancioneiros populares e cancioneiros de autor. Teño moitísimos. E cancioneiros de autor teño de moitas das miñas autoras e autores como do meu Olimpo, como distí, de Violeta Parra e de Chabuca Granda e de Silvio Rodríguez, no? E Sabina, que me criou, no? Que ao final foi unha cosa que escoitei desde pequena. Fíjate que con Sabina todos nos excusamos un pouco. Bueno, o caso é que teño un mogollón de cancioneiros e, bueno, pois sí, moitas veces me decían iso e tamén me decían que estaría moi ben que houvese a posibilidade de que na escola pois se poidese traballar con determinados textos e, bueno, e moitas cousas. Entón, pois un pouco por iso, pero sempre vencendo o meu pudor, Quer dicir, este formato é un formato ao que eu lle teño... Eu que non quero quedar aquí de valente, como me decía a miña abuela, de valentes está o cementerio cheo, pero eu que non me considero unha tía moi medoñenta, honestamente, a isto teñolle pánico absoluto. Teñolle moito respeto.
Moito respeto porque lle teño moito respeto, tío. Porque me parece que hai xente que non lle ten ningún e que publica calquera cousa. E teño medo de ser unha máis desa listaxe. Honestamente. E sinceramente. Non eres unha máis para moitísima xente que te segue, que sempre está desexando escoitarte e tamén lerte. Así que moitas grazas, Ses, por darnos máis motivos para ler, por darnos moito por ler. Agardamos ese cancioneiro voluminoso porque con 9 discos seguro que sae un botocho de lectura. Agardamos que así sexa. Gracias. Moitísimas grazas. Gracias a ti.